Boas tardes, disculpen o retraso case inevitable nesta sobremesa que se prolonga, porque tamén os congresos valen para isto, para reencontrar colegas, amizades, para reencontrarse coa cidade. Tócame acompañar na mesa a nosa conferenciante da tarde, María Pilar García Negro, e a súa retrucante, María López Sández. Eu coido que ningunha das dúas precisa presentación, especialmente Pilar, que é ben coñecida pola súa faceta pública, foi deputada no Parlamento Galego entre o ano 89 e o 2003, só con iso xa abondaría, mais unha persoa coñecida de vello pola súa militancia política no nacionalismo galego, polo seu compromiso no feminismo, co idioma e demais, e polas súas investigacións xa dende unha perspectiva máis académica, que é a que agora nos interesa, pois en moi diversos aspectos, non tanto as cuestións que teñen que ver coas cuestións sociolingüísticas e legislativas do idioma galego, como co estudo da nosa literatura. Nesta liña ten dedicado a súa atención autores e autoras tan diversos como Lamas Carvajal, Emilia Pardo Bazán, María Mariño, Manuel María, Uxío Novoneira e, por suposto, Rosalía de Castro, de quen ten diversos traballos publicados, monografías, especialmente o que lle valeu o premio Vicente Risco, pode ser? Sí, é un traballo que nos interesa a algunhas persoas particularmente, porque, aí plantea unha hipótese suxestiva, ousada e polo mesmo engaiolante, que é Rosalía, a primeira ensaísta galega nos seus prólogos. Vai acompañada na mesa María López Sández, compañeira de docencia na USC, adicada nestes momentos ao ensino da didáctica da lingua e da literatura, compañeira no grupo de investigación adicado á narrativa Rosalía de Castro, doutora en Teoría da Literatura e Literatura Comparada por un estudo do papel da paisaxe na creación dun imaginario cultural a través do discurso literario galego, e foi premio Ramón Piñeiro de Ensaio por un traballo ensaístico que ten efectivamente a súa orixe nesa tese. E, eu de María pouco podo dicir tamén máis, porque me embafa a obxectividade, o prazer de traballarmos xuntas en diversos proxectos. Quedan, polo tanto, coa sesión da tarde con Pilar García Negro e coa, estou segura, interesantísima conferencia que nos vai impartir sobre o paradigma autorial de Rosalía de Castro, unha denominación de orixe, e despois teremos ocasión de asistir ao diálogo en forma de retruque que manterá con María, e logo, abriremos, como fixemos pola mañá, un turno de intervencións, preguntas, comentarios e demais. Agradecida da vosa compañía e da vosa asistencia a este congreso. Agradecida eu, e comezo xa sen preámbulo ningún. Falaremos en primeiro lugar de elementos de consenso crítico na percepción póstuma de Rosalía de Castro como autora singular. Pois ben, comezaremos nesta ocasión polo final, e por unha anécdota en aparencia banal. Joanne Rowling, a multipremiada e multimillonaria autora da serie de libros que teñen por protagonista o aprendiz de mago Harry Potter, asinou a primeira obra da heptaloxía coas iniciais do seu nome, por consello da firma editorial, que temía que o público infanto-xuvenil a quen a obra ia dedicada fose remiso a comprala se a vise encabezada por unha muller. Isto aconteceu no Reino Unido en 1997, isto é, 140 anos despois de Rosalía de Castro publicar en Madrid o seu primeiro libro, La Flor. No fin do século XX, e no centro do sistema, cabería esperar, tal vez, que a cuestión da autoridade autorial estivese máis que resolvida a favor dunha diacronía feminina no campo das letras, mais a anécdota teima en retrotraernos á bella prohibición da existencia de actrices no teatro clásico inglés,
e xa que logo a utilización de travestidos na representación para interpretar personaxes femininas que tanto coñeceu a dramaturxia de Shakespeare. Pois ben, na Galiza, no denominado noroeste, na máis lonxínqua e desprezada provincia do Estado español, as escritoras de máis renome que nela naceron e por moi diferentes causas nomes significativos que son da súa historia contemporánea van asinar os seus libros e artigos e vanos publicar sob o seu nome. Tal é o caso de Concepción Arenal, de Emilia Pardo Bazán, de Fanny Garrido ou de Sofía Casanova. Tal é o caso doutras contemporáneas de Rosalía de Castro, como Emilia Calé, Narcisa Pérez Reollo, Nicolás Añón, Clara Corral, Avelina Valladares e, por suposto, das que a continuaron, como Valentina Lago Valladares, Filomena Dato Muruais, Ramona de la Peña Salvador ou Sara Lorenzana. Existe pseudonimia feminina, como no caso de Emilia Calé, que asinará por veces como Esperanza, mas por vía de regra todas asinan co seu propio nome. No caso de Rosalía de Castro será esta a nomenclatura principal, xunto a Rosalía Castro de Murguía, R. de Castro, Rosalía Castro e, en algunha ocasión, RC. En todos os casos, autoría elocuente ou transparente. Mais un outro trazo é rechamante no panorama literario galego do XIX e XX, comezos do XX e XX. Non é só que as escritoras non se camuflen baixo nomes masculinos, como fixeron na literatura francesa Aurora Dupin, George Sand, ou na española Cecilia Bell de Faber, Fernán Caballero, por citarmos os nomes máis coñecidos, senón que a pseudonimia vai funcionar en feminino para escritores que usaron dela ocasionalmente. Farao Valentín Lamas Carvajal, quen publica en El Eco de Galicia de La Habana o poema Miña Nai baixo o pseudónimo Arminda Flora Serrano, xusto 6 meses antes da morte de Rosalía, por tanto, o 18 de xaneiro de 1885, poema que tamén publicaría en El Heraldo Gallego e na Revista Gallega baixo o mesmo nome feminino. Mais rechamante aínda vai ser o caso de don Amador Montenegro Saavedra, o fundador e director da Monteira, a revista lucense de corta vida, onde publicará sob o pseudónimo Esperanza Roca 11 poemas ao longo do ano 1890. Curiosamente, un deles, dedicado á muralla de Lugo, de claro ton épico, relembra ton e estilo de Eduardo Pondal. Na década de 1860-1870, non menos de 20 asinaturas femininas verán publicadas as súas colaboracións na prensa periódica galega. E entre elas, por moi poderosas razóns, o nome de Rosalía de Castro constituirá, como tentaremos demostrar, un caso á parte. Estamos ante unha literatura feminizada, así era cualificada, que dará lugar a Francisco Javier Vales Faílde a ser detractor da feministofobia, palabra que ele inventa en 1906, que, segundo el, condena as literatas por non seren mulleres comilfo. El reclamará, por contra, que se pode ser boa muller, perfeita esposa e nai e ao tempo dedicarse á literatura de orde. É, como se sabe, á altura de 1906, o grande interesado en perdoar os pecados de Rosalía de Castro, afirmando a súa catolicidade expresa e, excusatio non petita, accusatio manifesta, querendo converter a súa heterodoxia e a súa heteropraxe en ortodoxia e ortopraxe sen fendas. O carácter específico da muller na literatura galega vai nos orientar Álvaro de las Casas nunha antoloxía da lírica galega que prepara para a Biblioteca de Estudios Gallegos, que el mesmo fundara, en Madrid en 1928. Na referida literatura posterior ao remate da Primeira Guerra Mundial, en 1918, o autor sinala como unha das tendencias existentes é a das poetisas, cito, fieles a su ideario de feminismo. Francisca Herrera, Amelia Aller, Herminia Fariña. Eu é a primeira vez que anoto que verifico o uso deste termo feminismo nas antoloxías, neste caso, ou obras sobre literatura galega deste tempo. Antes, no repaso do 19, nomea en primeiro lugar Rosalía de Castro, de quen afirma que es el eje verdadero
de todo el movimiento renacentista de la pasada centuria. Es el poeta que más fácilmente llegó al pueblo y con más fidelidad supo interpretar los motivos esenciales de su lirismo, Castilla y la emigración, en una producción fecundísima que las gentes repiten día tras día con la ternura de una oración. Es el espíritu de nuestra tierra hecho carne, es la encarnación más espiritual de nuestra saudade, es la expresión más alta y más honda de todas las amarguras y de todas las inquietudes de la raza. Un ano despois, en 1929, tamén en Madrid, baixo o rubro Los Poetas, unha antoloxía da poesía galega, aparece con textos de autores do XIX e do XX e prólogo de Venceslao Fernández Flórez. A primeira antologada é Rosalía de Castro e ela, afirma Venceslao, pertenece a una raza donde las mujeres desde tiempos ya muy remotos marchan en la vida no a remolque del hombre, sino junto al hombre. Ya Prisciliano franquea para la mujer gallega las puertas del sacerdocio, que se conservan herméticas para el sexo débil, entre aspas, en la inmensa mayoría de las religiones. O escritor significa a nosa escritora como el más grande de los poetas líricos de la península. Afirma taxativamente que el amor más grande de Rosalía de Castro es Galicia, repasa o máis significativo da súa obra, faise eco do encomio de Díez Canedo e achega un interesante xuízo do poeta modernista, deste poeta modernista, que a fai precursora da célebre sentenza de Verlaine, Prends l'éloquence et tords-lui son coup. Rosalía foi, en fin, unha precursora na súa arte, e Fernández Flórez non deixa de recordar como la vida desta mujer genial, pródiga en dolores, no contó ni con la recompensa de esa veneración que outros pueblos tributan a sus cantores, e non deixa tamén de lamentar, 34 anos despois da súa morte, como en vida Galicia non le ofreció en copa demasiado grande el fuerte vino de la gloria, que hace olvidar algunas cuitas. Pois ben, na década anterior, 1916, Augusto González Besada escolle a escritora como tema do seu discurso de ingreso na Real Academia Española, ao tempo que Linares Rivas fará o propio con Curros Enríquez. Podemos afirmar, sen temor a equivocarnos, que en todos estes comentaristas un dos tópica manexados con recorrencia visível vai ser a existencia dunha diacronía feminina especificamente galaica, tanto no que se refere ao papel protagónico das mulleres, como particularmente ao elenco de mulleres de renome e dentro delas as literatas. É, por tanto, un lugar común que se inclúa Rosalía de Castro dentro dunha tradición que continúa e asemade supera, ao ser capaz de expresar como ninguén o xenio da Galiza, isto é, a súa distintividade artística. Repárese en como ningún dos citados forma filas no regionalismo galego ou no protonacionalismo, coa excepción do catedrático de Historia e escritor Álvaro de las Casas, que en a posa pasaxe efémera, por outro lado, moi breve, polo Partido Galeguista e vanguardia nacionalista galega, acabará debruzado no fascismo. Recapitulemos. Nas primeiras décadas do século XX está asentada unha marca de prestixio co nome de Rosalía de Castro, que conta cos seguintes ingredientes. A principalía do seu papel entre os escritores do XIX. Aínda, o carácter axial da súa obra no renacemento literario galego. A asociación da súa persoa e obra coa Galiza. A ascendencia, isto é, a pertenza a unha tradición específica galega onde as mulleres terían un relevo particular, tanto no mundo do traballo como no das artes. A existencia, en fin, dunha incomprensión para con ela e a súa obra. Nen unha nen outra foran debidamente retribuídas en vida, feito máis doloroso se se ten en conta como non perseguiu a gloria nen a mundanidade, senón que dera mostras dunha rara fortaleza e dunha singular modestia. Escollemos a mantenta testemunhos de personaxes alleos ao círculo nacionalista. Todos os citados seguiron unha bella tradición galega, en virtude da cal galegos ilustrados e con vocación política e ou artística facían carreira en Madrid, ao servizo do Estado español e en proveito da súa construción biográfica. E en todos eles subxaz, con diferentes apreciacións, unha dupla evidencia. A singularidade autorial de Rosalía de Castro e a falta de recoñecemento en vida acorde á súa importancia e trascendencia.
Faltaba no seguinte paso analítico vincular unha e outra, ligazón de que se ocuparía unha parte da crítica rosaliana do derradeiro cuartel do século XX. Ben, imos agora falarmos ou facermos unha viaxe, entre aspas, desde as orixes até a soidade final. Se xogásemos coa tan usada sigla I máis D máis I, mudando os seus sustantivos polos seguintes: independencia, denuncia e innovación, poderíamos aplicar esta tríade de atributos á nosa escritora. Falaremos xa que logo, como trazos asociados de por vida ao seu perfil autorial, de independencia de criterio, de capacidade de denuncia valente do modelo político-social dominante no seu tempo e de intensa carga de innovación no repertorio e na retórica. Mas antes de documentarmos ao longo da súa obra estes atributos, trazaremos un arco imaginario, o de maior abertura posible, cal é o que vai desde a publicación do seu primeiro libro até o derradeiro, 28 anos por medio. A definición do perfil autorial máis interesante que achamos após a publicación de La Flor, o seu primeiro libro, non é o que comunica a escritora, senón o que transmite Murguía. O futuro historiador, como se sabe, é o seu primeiro crítico. Dará a benvida á escritora novel, apenas 20 anos, nas páxinas de La Iberia, 12 de maio de 1857. E na recensión deste libro primeirizo, adianta xuízos indiciarios da autora futura e da súa personalidade literaria grandemente reveladores. Decantaremos os máis significativos para este traballo. O xoven crítico define a escritora como poeta, un verdadeiro poeta. Adianta que ha nacido para ser algo máis que unha mujer, tal vez para legar un nombre honroso a su patria. Puntualiza: ella es mujer en sus sentimientos, hombre en la franqueza con que los expresa. ¿Por qué ha de cubrir con un velo de hipócrita silencio lo que puede decirse? ¿Acaso una mujer no puede amar y decirlo? Este seu libro primeiro e primicial, segundo Murguía tamén, reúne lo viril de la inspiración a la ternura del sentimiento. En fin, as súas curtas e formosas páxinas revelaron, tamén segundo Murguía, un talento oculto, un talento modesto, a quien causas ajenas a este lugar no el deseo de acercarse al palenque literario le obligaron a recurrir a la publicación de unos trabajos que su timidez guardaba para ella sola. Murguía declara no comezo da recensión non coñecer a nova escritora, co cal reveste o seu xuízo da maior distancia ou neutralidade. Na realidade, todo aponta a que a coñecía sobradamente, quer de forma persoal e desde referencias, desde círculos ou amizades comuns de Santiago de Compostela, quer por referencias certas transmitidas por eles, por estas amizades comuns. Non de outro xeito se pode comprender por que adiviña nela un futuro prometedor vinculado á honra da súa patria, ou mesmo que afirme, como fai, que non a levaron a Madrid ansias de gloria literaria, senón outros asuntos. O xornalista e xa escritor pon o dedo na ferida cando dá conta dunha androxinia positiva que anuncia a ruptura dun código preestablecido, o mesmo que o leva a utilizar o adxetivo viril para cualificar unha afortunada inspiración. Velaquí temos enunciado cunha carga visionaria notável un dos eixos da composición rosaliana toda, a fusión dunha personalidade feminina e dunha personalidade masculina, dito sexa, claro está, non coas nosas palabras ou cos nosos conceitos, senón dentro do esquema binario, estereotípico, que manexa Murguía, verbo dos patróns impostos para home e para muller. No primeiro, encaixarían a capacidade de innovación, sinceridade na pasaxe do sentimento íntimo á comunicación pública. No segundo, a intensidade e a ternura dos sentimentos. A novidade murguiana, aínda dentro da división sexista dos roles de xénero, consiste en que non adscreve sen máis ao capítulo do masculino sinónimo de calidade, senón que fala claramente dunha alianza entre os estándares recoñecidos para un e outro sexo. É poeta, non poetisa, acada a perfeición masculina
en sendo muller e sen despoxarse da educación sentimental inherente a tal condición. Porque, con efeito, la cumbre de toda buena fortuna, en utilizándonos agora palabras irónicas do autor do Lazarillo, la cumbre de toda buena fortuna en materia literaria ou artística e en corpo de muller consistía en aproximarse o máis posible aos parámetros de calidade definidos como universais, isto é, masculinos. Varonil ou viril funcionan nesta tipoloxía como selos de calidade máxima. Aduzamos dous exemplos de contemporáneas, que non coetáneas, da nosa escritora, a Avellaneda e Pardo Bazán. Será Zorrilla, 1841, o introdutor de Gertrudis Gómez de Avellaneda na sociedade literaria madrileña, en concreto no Parnaso Poético, onde chega a cualificala como la primeira poetisa de España. Nos seus Recuerdos del tiempo viejo, escritos no fin da vida, así a evoca a aquela recén chegada a Madrid, Gertrudis, Tula Gómez de Avellaneda. La mujer era hermosa, de grande estatura, de esculturales contornos, de bien modelados brazos, su cabeza coronada de castaños y abundantes rizos, y gallardamente colocada sobre sus hombros. Su voz era dulce, suave y femenil, sus movimientos lánguidos y mesurados, y la acción de sus manos delicada y flexible. Pero la mirada firme de sus serenos ojos azules, su escritura briosamente tendida sobre el papel y los pensamientos varoniles de los vigorosos versos con que reveló su ingenio, revelaban algo viril y fuerte en el espíritu encerrado dentro de aquella voluptuosa encarnación pueril. Nada había de áspero, de anguloso, de masculino, en fin, en aquel cuerpo de mujer, y de mujer atractiva. Ni la coloración subida en la piel, ni espesura excesiva en las cejas, ni bozo que sombreara su fresca boca, ni brusquedad en sus maneras. Era una mujer, pero lo era sin duda por un error de la naturaleza, que había metido por distracción una alma de hombre en aquella envoltura de carne femenina. Fin de cita. Xustificamos a extensión da cita porque nos parece a síntese perfeita do pensamento dominante na materia a aquela altura. O ollo do escritor, en primeiro lugar, cumpre como home e achéganos a detallada descripción física da imperfecta. A seguir, o encomio artístico desloca a muller ao campo masculino. En non se lle observando indicios de masculinidade física, virá a ser un desvío da natureza, un erro estatístico. Alma de home, ou sexa, paradigma de calidade, en corpo de muller. Non doutra mentalidade nacerá o lamento do tío de Rosalía de Castro, don José María de Castro, irmán da súa nai, cando lle escreve a Madrid, desde Padrón, o 6 de xullo de 1861, nestes termos. Es una desgracia ver que, habiendo tenido nuestra familia sujetos tan distinguidos por su capacidad, ninguno de mis sobrinos los hubiesen imitado, pues todos los que existen no parece sino que se han empeñado en ser unos zoquetes, por falta de aplicación. Y al hablar de la ineptitud de mis sobrinos, cuenta que no te incluyo en el número de ellos, porque eres la excepción de la regla. Y como yo conozco el mérito en dónde está, solo siento que la naturaleza, ya que tan pródiga estuvo contigo, no hubiese variado su obra en orden a tu formación, porque con eso mi satisfacción sería completa. A seguir, xa non o reproduzo, pero atenúa un pouco a afirmación cando di que, de todas as maneiras, grazas a Rosalía ser muller, pois puido casar con Murguía e puido el aprezar e simpatizar grandemente coa persoa do marido Rosalía. Para sermos xustas, convirá lembrar que os mesmos acatantes desta orde das dúas esferas, desta orde dualista e sen vasos comunicantes, están quizáis a lamentar no subconsciente a dificultosa e dificultada presenza das mulleres no ámbito público, a marxe de circulación e de influencia moito máis estreita ou nula, e, en fin, a súa perpetua minoría de idade civil por orde da superioridade masculina, por suposto. O lamento ten, pois, unha parte non recoñecida de culpa.
Por outra banda, a transsexualización de Rosalía de Castro é practicada así mesmo por Unamuno, cando a define eloxiosamente como, cito, unha mujer que non se redujo a ser Laura, inspiradora de un Petrarca, sino que petrarquizó ella misma. Unha mujer que produjo, que cantó, que dio ejemplo de virilidade e independencia de espírito. Vayamos ao segundo exemplo aducido. Sobre dona Emilia Pardo Bazán abundan os testemunhos críticos positivos que a valoran por competir directamente no cuase monopolio literario masculino. Mais chama a atención que é ela propia a que utiliza valoracións procedentes do código sexista. Así, nos versos de Lamas Carvajal, cree ela haber, cito, un alma femenil, resignada e saudosa, por consiguiente adecuada á maravilla para comprender a nuestros campesinos e expresar sus íntimas querellas. Sexismo e clasismo de mans dadas, xa que a presenza literaria que admite para a lingua galega é a que cumpra o ideal, cito, de un cerebro infantil, primitivo, un cerebro labriego, un alma en contacto con aquella tierra que tan fecundas emanaciones lanza de sus entrañas siempre vírgenes. Por contraste con Curros, Lamas, segundo ela, domina outra cuerda, poeta hembra, en el buen sentido de la frase, que non damos sabido ben cal pode ser, en el buen sentido de la frase. Menos correcto, pero máis dulce e conmovedor, máis regional. Como se ve, dona Emilia adopta a terminoloxía imposta sen problema ningún, o que casa coa valoración que ela mesma posuía da súa obra, que xa ora nunca cualificaría de femenil. E, por suposto, coa cualificación que lle merece a obra de Rosalía de Castro, que paga a pena ter en conta para decatármonos a que espellos autoriais se vinculou pola reacción a obra desta escritora, de Rosalía. Sentencia Pardo Bazán que el alma de la mujer, acaso por su contacto con la niñez, está más cerca del alma ingenua del pueblo, que es más capaz de comprenderle, de entrar en su orden de ideas, de interesarse por las pequeñeces que le preocupan. Ese es el principal encanto de Rosalía. Haber expresado como poeta lo que entendió como mujer. Y no creáis que es cosa fácil, después de penetrar en el cerebro de la moza que va a la foliada o lleva la vaca al pasto, interpretar su pensamiento de forma poética, que no parezca al lector artificiosa y falsa. Cuando Rosalía de Castro habla por cuenta propia, como usted en la mayor parte, de los poemitas de Follas Novas, pidiendo al dialecto solamente la envoltura de su sentir, es sin duda un poeta digno de estima, pero que repite quejas muy prodigadas en la enfermiza poesía lírica de medio siglo acá. De novo xustificamos a extensión da cita para encarecermos como a condesa de Pardo Bazán é unha das principais responsáveis da desfiguración autorial de Rosalía de Castro. O siloxismo que tenciona establecer deriva en sofisma. Nen a poesía popular galega é simples e infantil, nen moito menos a escrita, xa dentro da literatura culta, pola nosa autora. Nen o galego literario da XIX foi un instrumento xibarizado ao servizo do retrato limitado e limitativo do mundo rústico, nen o repertorio temático do Renacemento galego se constrinxe a este mundo. Voltamos, por tanto, ao Murguía de 1857 para lle recoñecer a que sería a súa esposa no ano seguinte aquela rara cualidade, fusión de muller e home, de inspiración e sentimento. Na súa terminoloxía, claro está. Damos agora un grande salto cronolóxico para instalármonos en 1880, ano en que se publica Follas Novas, escrito na maior parte case unha década antes. O primeiro poema da obra en termos absolutos, isto é, o primeiro poema do primeiro libro, Vaguedás, semella responder a aquela primeira valoración murguiana. É o tan coñecido, daquelas que cantan as pombas e as flores, todos din que teñen alma de muller, pois eu que nas canto virxe da paloma, ai, de que a terei. Este poema, encerrado en apenas 29 palabras, é na realidade dunha complexidade extraordinaria. Son as credenciais de presentación da autora, claro está. A mao que nos guía para orientar a leitura de toda a obra que aquí se inicia. Abren a grande interrogante filosófica, verbo da propia composición sexuada da humanidade e máis da división sexual do traballo. Interrógase sobre a natureza,
temática e retórica permitidas ás escritoras e sancionadas socialmente co rubro do políticamente correcto, se se nos permite o anacronismo. Interpélanos a todas e a todos, os leitores do seu tempo e nós, os de hoxe, acerca do confronto entre opinión imposta e disidencia individual. Apela a unha entidade religiosa feminina, claro está, para formular a grave pregunta que seica do ceo para baixo ninguén ten intención de responder ou de cuestionar. Obriga a unha releitura de toda a súa produción anterior e posterior a partir destas claves. Escolle con toda exactitude os dous termos, un procedente da fauna, pombas, un outro da flora, flores, que marcan con total simetría a metáfora da submisión feminina, paz, privacidade, domesticidade, retorno ao fogar, ornamento, a pomba sempre retorna, ornamento, beleza e, por suposto, prescindibilidade. Ambas non son imprescindíveis para o sustento, nen son tampouco sinónimo de actividade pública. E todo isto nun poema con 3 dodecasílabos iniciais, os que expoñen sucintamente o expediente, e un hexasílabo final, corte abrupto que contén a interrogante nuclear. O uso demostrativo daquelas que supón a marca de maior distancia a respecto do suxeito e o do cuantificador todos, como sinal da unanimidade sociomoral imposta, contrasta coa irrupción necesaria do eu explícito do terceiro verso. A fórmula, en fin, da oración interrogativa adáptase plenamente á función poética e resulta, ao cabo, moito máis contundente e turbadora que a oración afirmativa. Velaquí temos, pois, unha elocuente definición autorial, publicada 23 anos despois daquela simbiose que Murguía establecera. Semella insinuarse a necesidade dun terceiro sexo, non en termos de acompañante dos dous existentes, senón de reformulación do pesado inventario de definicións estereotipadas de un e de outro. Lembremos que Murguía falaba tamén de como, con la flor, se revelara un talento oculto, un talento modesto. Demos agora un salto de pértiga aínda maior. Un dos poemas de Las orillas del Sar, 1884, vai confirmar aquel xuízo murguiano, cando retrata deste xeito o seu contrario. Prodigando sonrisas que aplausos demandaban, apareció en la escena, alta la frente, soberbia la mirada, y sin ver ni pensar más que en sí misma, entre la turba aduladora y mansa que la aclamaba sol del universo, como noche de horror pudo aclamarla, pasó a mi lado y arrollarme quiso con su triunfal carroza de oro y nácar. Yo me aparté y fijando mis pupilas en las suyas airadas, es la inmodestia. Al conocerla dije, y sin enojo la volví la espalda. Mas tú cree y espera, alma dichosa, que al cabo ese es el sino feliz de los que elige el desengaño para llevar la palma del martirio. O pecado que se denuncia, como se ve, aparece personificado en todo o desenvolvemento do poema. Estamos vendo, efectivamente, un suxeito feminino, ególatra, personalista, centro do universo, que se corresponde exactamente coa personalidade pública de dona Emilia Pardo Bazán. O equívoco, con todo, resólvese nomeando o pecado e non o pecador, en canto se aplica ao suxeito autorial a condición de vítima martirizada. E aquí temos como é ben sabido, unha dos leitmotiv de toda a poesía rosaliana. Este poema semella ser prólogo ou indicio dos 3 finais do libro, de Las orillas del Sar, nomeadamente do derradeiro, unha especie de testamento ou declaración de últimas vontades que di así: «Oh gloria, deidad vana, cual todas las deidades, que en el orgullo humano tienen altar y asiento. Jamás te rendí culto, jamás mi frente altiva se inclinó de tu trono ante el dosel soberbio. En el dintel oscuro de mi pobre morada no espero que detengas el breve alado pie, porque jamás mi alma te persiguió en sus sueños, ni de tu amor voluble quiso gustar la miel.
cuántos te han alcanzado que no te merecían y cuántos cuyo nombre debiste hacer eterno, en brazos del olvido más triste y más profundo, perdidos para siempre, duermen el postrer sueño. Cérrase así postrer sueño que ela mesma vivería un ano despois, co seu falecemento. Cérrase así un círculo de identificación. Os atributos que comentamos coñecémolos primeiro por persoa interposta, o seu primeiro crítico, Murguía, e despois explícitamente na súa propia obra. En se tratando de poesía lírica, o carácter confisional do declarado está presente sin que mingue o equívoco do dúo, e o poético e o autorial. Resumamos, estamos ante unha escritora que non se identifica nen se construe conforme aos patróns xenéricos admitidos e impostos. Dentro do subconxunto escritoras non adopta a estrategia da adaptación, o permitido ás cultivadoras dun limitado temario repertorial. Igualmente non se afilia a ningunha das conquistas mundanas de premio social que caracterizaron vida e obra de outras escritoras. Proximidade da corte, cultivo de amizades masculinas ben situadas, presenza nos salóns de moda, fotofilia, este invento que acabo de nomear, este invento léxico, refírome ao gosto pola fotografía, non pola luz. Foto, aquí temos a unha experta, como Margarita Ledo, que non sei cal sería o termo. Sería a persecución da fotografía, digo. Procura dunha retribución adecuada nos ecos de sociedade, de xornais e revistas, fama, en suma, no máis estrito sentido etimolóxico. Estes caracteres que acabo de nomear non son a fume de carozo, nin son, quero dizer, corresponden estritamente co papel social, non falo da calidade literaria, senón do papel social de Gertrudis, de Emilia Pardo Bazán, por suposto, ou de Sofía Casanova. Quero dizer que é unha escolla, naturalmente, de amparo ou de escudos de protección. Dedicatorias ao rei ou a membros, ou a raíña, ou, no seu caso, a membros da familia real, preceptorías, quer dizer, en definitiva, tamén un medio oblicuo, un medio de vida, claro, e de ascenso social. Ben, imos falar agora, non, falaba da fama, que non a persegue a nosa escritora. O percurso autorial, fama, dicía, en suma, no máis estrito sentido etimolóxico, é dizer, que falen de o que se di de un o que se di de un. E xa que logo, rara, Rosalía, no sentido cuantitativo e máis no cualitativo, dentro do conxunto escritoras e dentro do subconxunto escritoras. Se a isto engadirmos a súa condición de galega, que se orgulla de o ser, e de galega inconformista co papel político-económico adxudicado á súa patria, a singularidade tórnase explosiva. Ben, imos falar agora das marcas da independencia autorial na obra de 2 décadas de Rosalía de Castro. Acabamos de reparar nas extremas da produción toda de Rosalía de Castro, a súa obra primeira e a derradeira, coa paraxe particular no poema que ven sendo a cifra ideolóxica e identificativa do seu perfil autorial. Deterémonos agora coa brevidade a que obriga esta exposición en varios fitos significativos desta construción. Primeiro, en 1858, nas páxinas dunha efémera publicación galega de Vigo, El Miño, publica Rosalía un discurso de título Líder que curiosamente chama poderosamente a atención de Salvador de Madariaga, quen non dubida en cualificalo como unha especie, cito, unha especie de manifiesto de la mujer libre que deja tamañito el famoso discurso que Marcela espeta a los compañeros de Grisóstomo en El Quijote. Ya no se trata de la mujer libre, sino de la mujer rebelde. Acrecenta o escritor como a proclamación de liberdade absoluta que encerra supón, cita, anarquía pura, con declaración de guerra aberta al orden que haya en torno suyo, por tanto, a moral social imperante. Non é, dicemos nós, non é coincidencia menor que o publique o ano que casa, nunha especie de carné de identidade simbólico que ela mesma se autoadxudica, face a nula capacidade xurídica que a legislación e o funcionamento social tiñan a ben outorgar ás mulleres. Varios elementos da maior importancia contén este manifesto que xa foi citado pola conferencista da mañá, Victoria Álvarez Ruiz de Ojeda. A definición como libre pensadora, o desafío aos poderes, a los señores de la tierra, a contravención do mito bíblico,
No acato los mandatos de mis iguales y creo que su hechura es igual a mi hechura y que su carne es igual a mi carne. A reconversión, en fin, do demo no anxo rebelde que se reivindica. Libre es mi corazón, libre mi alma y libre mi pensamiento, que se alza hasta el cielo y desciende hasta la tierra, soberbio como luzbel y dulce como una esperanza. Nada do que a autora declama, proclama e reclama, por xogarmos co mesmo lexema, cabe no prototipo da escritora admitida. Rebenta todas as costuras do traxe que ela non estará nunca disposta a vestir. Segundo, a única das novelas de Rosalía encabezada por un prólogo é a primeira, La hija del mar, publicada en 1859. O dicionario de autoridades que compón é de absoluto predominio feminino e todos os vultos históricos citados, de épocas e profesións diversas, partillan unha común condición. Todas elas, desde Madame Roland a Catalina de Rusia, desde Safo a George Sand, romperon o clixé previsto para o seu sexo e singularizaron as súas vidas coa obra e transcendencia que legaron ao futuro. A enumeración rosaliana ten a máxima importancia, pois está a compor na práctica un novo prototipo feminino, na antítese do dominante. As palabras finais deste paratexto dan boa conta de como o grande emblema da modernidade que coñece o século XIX non enchía aínda as aspiracións das mulleres libres, porque todavía non les es permitido a las mujeres escribir lo que sienten e lo que saben. Escritoras, sí, mas non tropo. A autoría original recoñecida como tal estaba lonxe da sanción social positiva. Terceiro, a marca autorial da escritora nunha peza clave como Cantares Gallegos, 1863, vai dar contestación de vez a macroentidades de referencia indiscutida como as seguintes: o monopolio da lingua española como vehículo da literatura culta, o dominio de España sobre a Galiza, o sentido de propiedade racista que confina o pobo galego no rocho do inferior e desprecível, a posesión da verdade técnica canto ao uso do idioma galego. Aclararei que rocho é unha palabra moi luguesa ou lucense, non sei, os filólogos, filólogas, como diríades, lucensista, ou, en fin, é o que, traducindo mal, penso eu, que do castelán, pois se chama noutras partes trasteiro, ou o que antes era o fallado, pero en Lugo é rocho, así que a ver se popularizamos, ou non. Pois ben, pois decía eso, a confinación do pobo galego no rocho do inferior despreciable. Ben, o anverso desta batería de claridades vai ser a apoloxía da lingua e da patria galegas, como dignas de cultura e de futuro, a superior beleza e riqueza da terra galega, a necesidade de erguer unha obra artística non supeditada ao ditame dos sabios, homes, claro está, puristas, ela emprega este termo. Os elementos xa recordan, cando di, sen gramática nen regras de ningunha cras, esta obra conterá xiros que disoarán aos ouvidos dun purista, pero con todo ela proclama a necesidade de que haxa flores antes da botánica. En fin, os elementos que integran a típica captatio benevolente interpretámonos como respeito polo tamaño da empresa que se aborda, nada menos que significar a potencia estética da lingua galega e informar da capacidade cultural do pobo que pertence. En liña con estas definicións, compre situar a dedicatoria a Fernán Caballero e máis a utilización da meniña gaiteira como a delegada autorial. Cuarto, xusto no ecuador da súa vida adulta e da súa vida literaria, a escritora escreverá un texto fundamental, o ensaio en forma de carta chamado Las Literatas, ou Carta a Eduarda. Se cualificamos o poema inicial de Follas Novas, xa comentado, como a chavella que une ideolóxicamente a obra anterior e posterior da escritora, tal carácter atribuímoslle tamén, sen dúbida, a este fundamental texto da súa autopoética. Advertamos, en primeiro lugar, a rareza dos nomes da destinataria e da remetente desta epístola, Eduarda e Nicanora, en liña coa singularidade, coa rareza, do papel da escritora a conquista dunha normalidade negada. En segundo lugar, o mesmo formato do ensaio, os limites dunha carta, falan as claras de algo que só se pode confesar libremente a unha amiga, porque non forma parte do debate xeral, nen dos asuntos considerados relevantes. En terceiro lugar, o artificio distanciador que utiliza na postdata
di que o achado casual desta carta que ela di transcrever por análoga dos seus sentimentos, dá idea a si mesmo dunha especie de clandestinidade ou de identidade náufraga no océano dunha habitualidade como aquela retrata no interior dun ensaio. A maiores, o ensaio, está infiltrado dunha ironía e dun humor envexáveis, lonxe de toda irritación, e asemade certeiro e profundo como unha frecha ben disparada contra todos os preconceitos, discriminacións e falsos xuizos aplicados ás profesionais das letras. Seguindo unha táctica que a autora usará en máis dunha ocasión con moi eficaces resultados, a reivindicación do campo literario feminino que inclúe a súa dela mesma, a autodefensa, non se vai cinxir só a argumentos defensivos nunha sorte de discurso de advogada defensora, senón que vai retratar, parodiar a fachenda masculina, no capítulo da suficiencia, verbo dos propios méritos. Inclúe unha matización importantísima ver sobre ou acerca do condicionante económico que pesa sobre aquelas que se dedican á literatura e que non teñen dote ou patrimonio importante. Informa da xenostima reinante na sociedade galega, capaz de admirar críticamente o vindo de fora e ser indiferente ou hostil co que nace dela mesma. Non falta a crítica aos estudados, cuxa carga de ilustración non dá para valorar o que unha connacional igualmente ilustrada escreve e publica. Aparece, como non, o mito da dependencia esencial de Eva, verbo do Adán, humano, xenético, con palabras tan claras e transparentes que, de seren lidas, supoñen da súa propia man autorial o desmentido radical do papel pigmaliónico de Murguía. Di ela, por lo que a mí respecta, se dice moi correntemente que mi marido trabaja sin cesar para hacerme inmortal. Versos, prosa, bueno ou malo, todo é suyo, pero sobre todo lo que les parece menos malo, e non hai principiante de poeta ni hombre sesudo que non lo afirme. O camiño, por tanto, da escritora autodefinida non é doado nin recompensado. A soidade está servida. Non hai reciprocidade no endogrupo, as mulleres de orde ou as sumisas non van a probar a diverxencia, e non hai comprensión no exogrupo. Adán Pigmalión non está disposto a admitir o xenio feminino independente. 5. A novela central na pentaloxía narrativa rosaliana, El caballero das botas azules, iníciase cun texto prólogo, diálogo teatral, entre o home e a musa. Aquel verase submetido a unha sorte de exercicios espirituais laicos e revolucionarios, ao compás da análise implacável e irónica dela, da musa. Deste proceso sairá el reconvertido para comezar a súa intervención na sociedade de Madrid, poñendo a patas arriba en todas as convencións sociais e en todas as prácticas clasistas e reaccionarias dominantes. Este texto inicial constitúen por sí un tratado do papel da literatura nunha sociedade como a contemporánea española e incorpora, ademais, máis unha apertura do ponto de vista xenérico autorial. Cando o home, arrepiado, contempla o que denomina marimacho, a autora, dicir, a musa, a autora comprácese en descrever efectivamente con trazos positivos un ser andróxino. A nova sociedade que se postula debe incluir tamén a reformulación dos papéis de homes e de mulleres, con todas as mudanzas necesarias. Fica inteiramente redefinido o conceito de normalidade que non será tal se non se admitir o que na natureza humana existe de seu. A novela é única no sentido completo do termo. Non hai no 19 español ningunha que ataque con tal contundencia e con tal liberdade humorística os alicerces dun modelo social mancado por mentiras, discriminacións, fobia ao traballo, desclasamento, adulación do poderoso, afán de ostentación, literatura banal e prensa venal. O fantástico final, coa invasión do palacio polas masas e a socialización da sabedoría, está clamando por unha mudanza radical a que comezou a Revolución do 68 e 6 anos máis tarde ficou fanada pola Restauración. A novela, que conta cunha extensa monografía na máis recente obra de Francisco Rodríguez, de 2011, contén tamén un pozo de suxestións para perfilar a particular pegada autorial do ponto de vista ideolóxico en un momento vital aínda cheo de esperanzas. Apontemos, afinal, unha hipótese de influencia posível que falaría da descendencia desta novela rosaliana
a respecto dunha das últimas de Galdós. Vou comprimir a información que despois, suponxo, pode aparecer máis completa e publicada. Por tanto, vou comprimir. En 1909, o escritor Galdós publicará El caballero encantado, cuento real inverosímil. Novela, polo xeral, mal conceptuada pola crítica, que a xulga fracasada, propia da senilidade ou como último soño romántico do escritor. O pecado do novelista estaría no uso do maravilloso, fantástico e surreal para endereitar un modelo social progresista, antagónico do predominante na España do momento e coincidente co desempeño do escritor como deputado republicano nas Cortes españolas. Ben, en fin, o artificio que o escritor monta é a reconversión de un aristócrata que é un auténtico explotador laboral, pois por encantamento de unha personaxe chamada a Madre, que é España, nada menos, pois en virtude deste encantamento, este aristócrata absolutamente desprecível, pois vaise ver convertido en campesino primeiro e en obreiro despois. En parella cunha mestra, e de aí nacerá, desa unión nacerá Éspero, que é a nova España que el postula ao aveiro moito tamén do noventeuchismo, quer dizer, de todo o rexeneracionismo deste tempo. Ben, que saibamos, ningún crítico apontou a influencia que nós agora insinuamos. E subliño, claro, insinuamos, non habería que facer as comprobacións oportunas. Ben, de ser certa esta hipótese estaríamos ante un caso rechamante. 42 anos separan a novela de Rosalía de Castro e de Galdós. Distancia tanta como que afasta o carácter revolucionario da primeira do reformismo da segunda. O que a galega ficcionaliza aos seus 30 anos cábelle ao español ensoñalo na súa vellece. E é sintomático como este achegamento ao fantástico inverosímil se produza, en Galdós, cando se trata de imaginar un mundo novo para o que os procedementos do realismo por el abondosamente usados non valerían. Insistimos en como a influencia de Abela referiríase non ás posicións ideolóxicas de unha e outro, que son ben distantes e distintas. Pois ben, xa na recta final. Da man na Follas Novas destacaremos só dous aspectos. O primeiro ten a ver cunha grave declaración da autora no ensaio inicial que precede e explica a obra. Trátase dunha ligazón propositada entre o eu autorial e o eu lírico, en virtude da cal fica expreso un compromiso social e político que vincula de por vida a escritora e comunidade de pertenza. Sentir como propias as penas alleas e a súa lapidaria síntese. O segundo ten a ver co seu autorretrato, en dous planos e discursos, na prosa do prólogo e no corpo poético. Non cabe dúbida de que nun e noutro se compón un universo autorreferencial, íntimo, desde unha outredade que debe sortear ademais as limitacións da censura. Deben relerse, pois, con toda atención a autopoética do discurso que encabeza a obra e dentro dela, en particular, o libro 2 do íntimo, que nos seus 36 poemas debuxa un completo cuadro das pulsións autoriais, sexa na confisión do máis profundo e estremecido da súa psique, sexa na sensación de acoso e soidade, sexa na súa coñecida crítica do inhumano dogmatismo religioso, ou ben na comprensión proverbial das máis extremas decisións humanas, como o suicidio. Non por casualidade este libro comeza e acaba con senllas despedidas. A da autora dos seus lugares queridos, previa a súa nova viaxe a Castilla, é a que dá conta do suicidio da solitaria, en acto de xustiza poética. É este poema a esquela mortuoria, o obituario que a infeliz nunca tería por máis ninguén. Do eu biográfico inicial, a solidaridade profunda coas conxéneres e moi en particular coas máis desgrazadas e desprezadas. Ela vai ser a súa intérprete, a directora dun filme que as fará protagonistas por vez primeira na historia. E ben, como conclusión tamén esquemática. Rosalía de Castro non conta con ningún paradigma autorial que conforme aos seus desexos e intencións lle sirva para conxugar ou declinar. Tal aserto non conleva illala de todo o universo de influencias, leituras e fontes que se poden rastrexar no conxunto da súa obra. Mais é o caso que en toda a súa obra central ela vai perfilar un eu autorial absolutamente singular, o que dá orixe ao que chamamos unha denominación de orixe intransferível. Varias circunstancias conspiran para que isto sexa así. En primeiro lugar, a fusión de tres excentricidades, no sentido etimolóxico do termo.
Como muller disidente do papel adscrito ao seu sexo e do construído históricamente como xénero, como galega patriota que se impón como tarefa urxente a rehabilitación da súa nación e a elevación das súas clases populares, e, en terceiro lugar, a de escritora independente, non suxeita a modas nen a modos teledirixidos. No seu tempo, a escritora admitida tiña que seguir sendo respeitosa da tríade dos 3 Ks, da tríade coñecida, Kinder, Küche, Kirche, é dizer, o círculo da maternidade, da domesticidade e da Igrexa como expansión e, sobre todo, como axente de control moral. Ela, que foi nai de abundante prole e que se afanou por alimentala e por instruíla, rompeu aquel corsé para, nos seus 48 anos de vida, servir con todas as características dun oficio experto a súa vocación de escritora, concebida como unha profesión e un medio de vida, non como un hobby ocasional. Os seus 10 libros publicados, varios inéditos desaparecidos, moitas outras páxinas en ensaios ou artigos acreditan tal dedicación permanente. Non agardou a ser autorizada por ningunha autoridade masculina. Deconstruíu a asociación autoría masculina e enfrentou o poder social dominante tamén na autoridade literaria. De aí nacerá unha superespecificidade, porque inconformista non se adaptou ao modelo de inclusión reducida e marxinal previsto para as literatas. A transgresión é de tal calibre que desafía as clasificacións e taxonomías tradicionais, aquelas que por exclusión non contemplaban tal riqueza de perspectivas, de sentimentos e de pensamentos como os que alberga a súa obra. A súa produción obriga a unha redefinición do clásico aplicado á literatura galega. Non cabe falar de demisión daqueles atributos que sinalamos antes. Mantén ergueita até o final dos seus días a bandeira do patriotismo galego, do feminismo e da independencia de criterio. Tentamos, pois, dar conta sumariamente dunha sintaxe e dunha semántica tan ricas canto profundas e orixinais. E moitas grazas. Ben, correspóndeme a min agora actuar de retrucante. Na primeira sesión deste congreso, no mes pasado, comezaba Pilar Cajiao reflexionando sobre o que implicaba ser retrucante. E certamente creo que esa palabra, que non sei se se empregou previamente, pero sí que en certo xeito supón posicionarse na formulación inicial de que un vai falar, pois sí que leva unha reflexión sobre o que é o diálogo intelectual, mesmo a circulación e intercambio de ideas. A min, como punto de partida para hoxe actuar aquí de retrucante da conferencia de Pilar García Negro, o primeiro que me suxería a palabra retrucante era a dialéctica, era pensar que Pilar García Negro de algún xeito ia expoñer unha tese e que eu debía intentar de algún xeito procurar unha antítese para tal vez despois nun turno de debate chegar a algunha especie de síntese. Pero claro, se eu intento ver, sintetizar en dúas palabras esa tese que Pilar nos expón, pois é a defensa, digamos, dun eu autorial absolutamente singular para Rosalía, a idea de que non encaixa en ningún paradigma previamente asentado. Entón, partindo desa idea de ver se eu podía establecer unha antítese, vía que era esa incómoda obriga de procurar, intentar ver se certamente eu podía de algún xeito defender a existencia dun paradigma autorial para Rosalía. É evidente que os paradigmas estabilizadores xa tradicionalmente asentados, pois non ia ser eu quen aquí de defendelos. De feito, xa a propia Pilar, na súa intervención no Congreso de 1985, sinalou cales eran eses paradigmas e que a súa función ideolóxica era moi clara, unha función estabilizadora e, no fondo, digamos, neutralizadora de toda a potencia de Rosalía. Entón, eu non vou establecer un paradigma, por eso, digamos que a miña intervención non vai ser unha antítese, vai ser máis ben unha nota ao pé, que ven ser tamén como unha especie de subliñado, como moito unha paréntese que ao final, en certo xeito, pois vai apoiar e reforzar a idea da singularidade de Rosalía. Pero sen ser un paradigma, sempre tendín buscar
unha relación ou unha posible conexión que non fose desas que tradicionalmente se viron, que así e todo a mí me parecía moi evidente e fíxoseme especialmente evidente a partir da propia lectura da conferencia de Pilar, e para no final tamén reflexionar sobre por que se fixeron outros paradigmas e pola contra outras formas de relación ou de conexión con outras figuras autoriais pois non foron tan tratadas, non? O século XIX é certamente o século da incorporación decisiva da muller como escritora e como creadora literaria. A conquista feminina dos espazos públicos foi sempre vagorosa e problemática. Foi sempre adiada por mecanismos de poder que van desde a prohibición máis explícita ata a máis sutil estigmatización ou ridiculización. No comentario e na análise que fixo Pilar sobre o fenómeno da pseudonimia masculina no XIX, en tan iluminador contraste co que acontece no sistema galego, ao final creo o mellor tamén poder reflexionar sobre a causa diso. De algún xeito, volveu a min novamente a idea de que debíamos poñer en relación a Rosalía con toda a tradición de mulleres escritoras do XIX e particularmente o que eu vou intentar facer con aquilo que no ámbito da literatura anglosaxona foi un termo popularizado en primeiro lugar polo escritor norteamericano Henry James, se deu en chamar The New Woman Writing. Esa escrita da nova muller que é fundamentalmente de autoría feminina, pero non exclusivamente. De feito, introdúcese aí, por exemplo, a escrita de autores teatrais de finais de século como moi fundamentalmente Ibsen, non? Entón, esa tradición anglosaxona, non, que vai de Mary Shelley a Jane Austen, pasando por George Eliot e a Sir Max Bronte, e que foi fundamental na historia do primeiro feminismo, unido a toda esa, todo o discurso que xurdiu en torno á cuestión da escrita da nova muller, eu creo que amosa relevancias e conexións enormes coa figura de Rosalía. Non constituindo un paradigma autorial, porque, de feito, a maior parte das referencias que eu vou facer imos ver que son posteriores a Rosalía, pero si vendo unha conexión e vendo que tal vez esa musa da novidade pois tiña aí un papel precursor, non? Ben, vou comezar, digamos, dunha cita precisamente da descripción desa nova muller que fai Gail Finney nun libro do ano 1989 nun estudo sobre esta cuestión. A cita é un pouco longa, pero creo que é interesante. A nova muller procura autorrealización e independencia, a miúdo optando polo traballo como forma de sustento. Típicamente, loita pola igualdade nas súas relacións cos homes, intentando eliminar a dobre peneira que rexe os costumes sexuais da época, e, en xeral, máis franca sobre a súa sexualidade que a bella muller. Decepcionada polas actitudes masculinas ou pola dificultade para combinar matrimonio e carreira, a miúdo decide permanecer solteira. Paralelamente, outorga un valor crecente ás relacións con outras mulleres. Esta nova énfase literaria na solidariedade feminina desenvolveuse en paralelo ao crecemento do asociacionismo feminino. Mais aínda, a nova muller tende a posuir unha boa educación e a ler moito. Aínda que non necesariamente sufraxista, é probable que estea máis interesada en política que a muller convencional. Finalmente, a nova muller é físicamente vigorosa e enerxética e prefire as roupas confortables ás vestimentas restrictivas que adoitan utilizar as mulleres do seu tempo. Decote levan o pelo curto, conducen bicicletas e fuman, todos eles considerados hábitos usados para as mulleres no cambio de século. Significativamente, con todo, o destino final da nova muller ficcional é frecuentemente a histeria ou algunha outra desorde nerviosa, enfermidade física ou mesmo a morte, a miúdo por suicidio, sendo o seu final desgrazado consecuencia do feito de que a sociedade simplemente non estaba preparada para acoller as súas novas maneiras de ser. Esta nova muller que emerxe, creo que é interesante que aquí nesta cita se fala da nova muller ficcional, porque un dos intereses, creo eu, do termo é precisamente esta ambigüidade, esta ambivalencia, porque foi utilizado tanto para referirse ás propias autoras como a personaxes literarios, non? Ben, esta nova muller que emerxe nesa segunda metade do século XIX fortalécese no cambio de século e considérase que cede
coa declinación estetizante, emborcada cara a moda e as festas da flapper que emerxerá nos anos 20. Esta nova muller non pode entenderse sen a literatura. Por un lado, a literatura foi unha das canles de conquista e de realización da nova muller. Esa independencia, esa realización que procura a través da independencia, pero moitas veces tamén a través da realización artística, incluída a literaria. E, ao mesmo tempo, a literatura retratou esa nova muller e contribuí, por tanto, tamén a que existise. Boa parte, aínda que non todos, dos trazos que podemos ver nesta definición son aplicables. A propia Rosalía, por un lado, e, sen dúbida, tamén a moitas das protagonistas das súas obras. Eu vou comentar simplemente conexións entre obras e autores e autoras do que se considera esta escrita da nova muller coa obra tamén de Rosalía. Focalizando sobre todo 4 puntos fundamentais: o aspecto da educación da muller, o tema do matrimonio, a dedicación laboral, moral, sexual, en fin, todo no mesmo punto, a androxinia, que é algo que xa emerxeu aquí repetidamente xa pola mañá e agora tamén, e que é un aspecto decisivo na definición da nova muller, e, por suposto, na cuestión da muller escritora. Comezando co primeiro punto, o tema da educación da muller foi unha cuestión clave do primeiro feminismo que entroncaba xa cos ideais ilustrados. A literatura anglosaxona da época está chea de institutrices, que é unha forma menor de acceso, digamos, a unha vida intelectual. En concreto, George Eliot, unha destas autoras que recurriu ao pseudónimo masculino, tende a ter protagonistas marcadas, definidas, caracterizadas totalmente pola súa enorme ambición intelectual. No caso, por exemplo, da protagonista de Middlemarch, Dorotea, digamos que ela procura, a través do matrimonio, a dedicación intelectual, posto que non podía facelo de xeito directo, había que atopa casar cun home moito maior que ela, o que ela admira intelectualmente, coa intención de servirlle de traductora, de axudante, e a chegarse, aínda que fose dun xeito vicario, interposto, a esa dedicación intelectual. Certamente que isto acaba en desengano porque ela acaba descubrindo que realmente ese home Casaubon é simplemente un pedante que está falando dunha obra que nunca vai rematar. Debería ter sospeitado xa polo título da obra, porque é a key to all mythologies, ou seja, a chave a todas as mitoloxías. Noutra obra, Aurora Leigh, da que volverei falar, de Elizabeth Barrett Browning, a cuestión da educación da protagonista ocupa un papel fundamental no comezo da obra. Significativamente, faise que esta nena quede orfa e viva exclusivamente co pai, que o pai teña unha dedicación moi obsesiva digamos, o estudo dos clásicos grecolatinos, de maneira que dos 3 aos 13 anos ela viva rodeada dese ambiente. Morto o pai e desprazada a Inglaterra, a súa tía intenta introducila ou endereitala cara a unha boa educación feminina. Ela resístese atopando, digamos, a biblioteca paterna e continuando dun xeito autodidacta. En calquera caso, este tema da preocupación da formación e da dedicación intelectual da muller foi certamente moi importante neste conxunto de obras e atopámola, como non podía ser de outra maneira, en Rosalía. En El caballero de las botas azules, por exemplo, a escola de Dorotea representa moi ben e do xeito irónico que tamén caracteriza a Rosalía o que supuña unha visión crítica do que era a educación da muller na época, cando presume, digamos, de que é unha moza fabulosa porque di cieguita la tengo. E cando se describe a formación di: a los 16 años no sabía más que leer torpemente en el catecismo, escribir sin ortografía, coser un poco y jugar a los alfileres. Polo tanto, digamos, temos esa crítica da educación que se recibía.
Isto entronca co problema, digamos, da realización da muller, e co tema, a visión que se daba do matrimonio, o tema da dedicación laboral, e tamén ligado a isto a cuestión da moral sexual. Nesta escrita sobre The New Woman Writing, a nova muller, a cuestión da independencia e a realización adquire unha importancia radical. Moitas, como se sinalaba na cita que lemos, optaban por permanecer solteiras ou tamén por romper un vínculo matrimonial asfixiante. Hai obras clave, ás veces esa ruptura por vía de suicidio, como pode ser nunha obra de finais de século, en The Awakening de Kate Chopin, non? Ou era unha ruptura que implicaba, digamos, a exclusión social e que supoñía rachar coa convención matrimonial, non? Como a propia Nora de Casa de Bonecas de Ibsen. Neste sentido, Ibsen, precisamente nunhas das súas notas a Casa de Bonecas, fixo o que se convertiu de feito nun dos asertos do primeiro feminismo, non? Creo que de todos coñecido. A muller non pode ser ela mesma na sociedade contemporánea. É unha sociedade exclusivamente masculina, con leis ditadas por homes e con xuíces que xulgan a conduta feminina desde o punto de vista masculino. Nalgúna obra da época hai unha ruptura radical co matrimonio e tamén co cristianismo. A máis forte, creo eu, é a de Thomas Hardy en Jude the Obscure. Neste caso, digamos que dous protagonistas previamente casados rompen cada un o seu vínculo matrimonial, viven xuntos e teñen descendencia. O castigo, a sanción do propio argumento é durísima, posto que o fillo do primeiro matrimonio de Jude, que ven vivir con eles, aforca os fillos que Jude procrea con Xu e despois suicídase. E a muller, Xu, despois deste, interpreta que isto é o pecado, digamos, o castigo, o seu pecado, e replégase dos seus propios posicionamentos, abdica deles e procura na religión o perdón, non? Hai que dicir que a reacción social foi tan forte a esta novela que Thomas Hardy, malia ser un home, fixo unha demisión, unha renuncia que esperta ecos para nós, porque prometeu que despois desa nunca máis escribiría unha novela e mantivo durante 32 anos. Non? Parece que a cuestión de o tabú da moral sexual cristiá e do vínculo matrimonial resulta moi problemática. Non hai que esquecer que no caso de Rosalía a cuestión xorde, Rosalía ningunha novela presenta unha ruptura tan tallante como a desta, pero é nun artigo no que toca precisamente unha cuestión emparentada, unha cuestión ligada á moral sexual a que provoca unha reacción tamén semellante. En calquera caso, nas novelas de Rosalía, en La hija del mar, non teño tempo de ir analizando, entón como dou por feito, menciono moi sucintamente, non? Pero como di nun traballo moi recente, Joana Marsó é un alegato a favor da emancipación feminina, ou polo menos hai un alegato que a percorre, non? Mara, en Flavio, é un dos casos máis claros, non? De ruptura, en un solo momento, con una sola palabra, destruís nuestra honra y nuestra felicidad, sin que hayáis establecido en favor nuestro ningún medio de reparación, ni noble, ni digna. En El primer loco, Luis e Pedro manteñen unha conversa onde se revela unha concepción do amor absolutamente antirromántica. De feito, acaban provocando a desgraza das mulleres que os aman, sexa Rosa nun caso, Esmeralda noutra, e mesmo as protagonistas femininas, Mara e Berenice, pois teñen unha visión moi escéptica e desencantada, non? En El caballero de las botas azules, a condesa Pampa reclama unha nova muller, non? Mesmo a aparición de este termo, nova muller, que coincide literalmente, non? Co que no ámbito anglosaxón se chamou esta The New Woman Writing, non? Creo que é moi significativa, pero a condesa Pampa é consciente de que eso non pode chegar.
ou de que aínda non chegou, e reclama unha nova maneira de vivir os amores, pero di, la misma Italia ha perdido su tan renombrada originalidad en materia de amores, y una imaginación ambiciosa y sedienta de algo nuevo apenas encuentra a dónde volver los ojos, ¿no? A cuestión da androxinia, ben, como dicía, hoxe repetidamente xurdiu o falar da iconografía de Rosalía, leronse diversas citas, por exemplo, de Murguía, de Unamuno, entón non cabe dúbida de que na visión de Rosalía xogou o mito andróxino, pero é que este está moi presente na presentación da nova muller. Outras moitas mulleres escritoras da época foron descritas en similares términos andróxinos. É moi coñecida, por exemplo, a referencia de Turgeniev a George Sand dicindo que home tan valente, que boa muller. E poderíanse procurar moitísimos exemplos. Na propia cita de Gail Finney alúdese a que na nova muller predomina unha vestimenta andróxina, unha actitude atlética e vigorosa. Para min, algunhas das páxinas máis sorprendentes da produción de Rosalía están precisamente no prólogo a El Caballero. Esa plasmación que é a máis explícita e sorprendente da androxinia como marca de novidade, esa musa andróxina, anuncia tempos, estéticas e literaturas novas, pero conforma ela mesma tamén unha nova muller, unha nova persoa. Esa musa andróxina, a que o home chama marimacho, anfibio, abominación, e que ten a forza de responder todo lo que ha sido hecho es bueno, hombre eminente. A propia Chuslama tamén nun traballo recente di que esta musa andróxina encerra unha promesa de regeneración social. Pero tal vez para min onde máis radical é Rosalía é na presentación da propia muller escritora, porque se un vai, por exemplo, a literatura anglosaxona, atopa moitas mulleres, como no caso de George Eliot, con ambición intelectual, pero non é tan frecuente a aparición da muller explícitamente escritora. Tal vez a excepción máis notable é unha obra que xa mencionei, Aurora Leigh, de Elizabeth Barrett Browning, do ano 56. Aí teño unha cita un pouco longa, non sei como vou de tempo, leo a cita. Bueno, esta obra, sumamente interesante desde este punto de vista, é unha narración versificada que se compón de 9 libros, onde aparece unha protagonista que persegue a realización a través do éxito, digamos, como escritora. Unha ambición que é a de producir unha grande obra literaria. Por ese motivo, ela rexeita, despois desa formación inicial que tivera co seu pai, con 20 anos rexeita a proposta de matrimonio do seu curmán, que intenta convencela nos seguintes termos. Dille ela, co cal conclúes, bueno, é unha traducción miña que non garda as cualidades poéticas do texto, só o sentido. Que nunca te darás por satisfeita coa louvanza que os homes fan das mulleres cando xulgan un libro non como un libro sen máis, senón como a obra dunha muller, expresando o respeto comparativo que encerra, en realidade, o máis profundo desprezo. Oh, excelente, que graza, que lixeireza, que xiros tan fluídos, que discernimento delicado, case pensamento. O libro fai honor ao seu sexo, a bofé. Entre as nosas mulleres escritoras facemos sitio para esta escritora e congratulamos o país que produce nestes tempos tales mulleres capaces de deletrear. Para aí, respondín, acendida polas súas palabras, cunha rápida lama de emoción. Liches na miña alma, xa que non o meu libro, e argumentas ben que non aceptaría, non diremos a este tipo de gabanza, calquera gabanza en sí un fin sen valor, senón a tal uso da arte nobre e a vida dourada. Son nova, e pode que feble, iso distí, por ser muller, e polo demais, grazas. É de lonxe mellor perseguir unha finalidade frívola con medios serios que unha arte sublime de xeito frívolo. Entón, esta muller que persegue chegar a producir unha grande obra de arte, xera este tipo de discurso. Ele intenta disuadila precisamente, argumentando que como muller nunca o que poida escribir vai ser acollido como unha obra literaria de valor. No caso de Rosalía,
a presenza da muller escritora dentro da propia obra é unha constante transxenérica. Aparece na propia poesía, mesmo desde a propia enunciación, ese eu cantar, cantar, cantei, de Cantares Gallegos. Aparece no ensaio, aparece nos escritos de corte máis ensaístico, en las literatas, que xa citou Pilar, pero aparece tamén de maneira moi clara na narrativa. Significativamente, por exemplo, en La hija del mar, Teresa, que se define clarísimamente como poeta, pero é unha poeta que non escribe, é unha poeta estéril nese sentido, poeta de sentimento, pero que non é capaz de producir. Mara, a máis explícita das escritoras da produción rosaliana, racha o que escribe. Se un procura a conexión con George Eliot, entre George Eliot e Rosalía, ve que cando teñen protagonistas femininas que buscan a escritura, a creación ou a realización intelectual, acaban normalmente na esterilidade, na conciencia de que iso aínda non pode ser aceptado. E acabo xa con esa reflexión final, e volvendo á significativa referencia coa que comezaba Pilar García Negro a súa conferencia, aludindo a Joanne Rowling. Ela dicía, no centro do sistema, a finais do século XX, parece que debería... Bueno, eu querería... A min isto levame a pensar sobre como concibimos mesmamente o funcionamento dos sistemas literarios. O paradigma romántico que se impuxo, ese paradigma estabilizador e neutralizador que se impuxo a figura de Rosalía, parte de presupoñer que nos sistemas tende as novidades xorden do centro, o dinamismo aparece no centro, desprázase cara a periferia onde tende a chegar de xeito serodio. En realidade, o propio teorizador das teorías sistémicas, Itamar Benzojar, deixou moi claro e apuntaba que as novidades aparecen moitas veces na marxe do sistema. En ese sentido, eu creo que a condición múltiplemente periférica e subalterna de Rosalía permitiulle, en grande medida, ser unha radical renovadora, en certo xeito, esa musa andróxena. Polo tanto, creo que iso é o que lle dá a súa radical singularidade e o que fai que, senón un paradigma autorial, si polo menos poidamos pensar en liñas que non foron as tradicionais e que resultan moi iluminadoras para pensar a Rosalía. Ben, pois, despois destas dúas intervencións tan iluminadoras e tan suxestivas, abrimos un turno de preguntas, comentarios, retruques dende o público o que queirades. Non sei se Pilar, o mellor, como primeira aludida, quere dicir algo. Eu quero que as miñas palabras sexan, en primeiro lugar, de agradecemento que aínda non o expresei a presentación da profesora Dolores Vilavedra e a tan completa paseata, no bon sentido do termo, que a profesora María López Sández fixo, claro, non só desta exposición esquemática a forza, senón de todo ese subsolo que pode haber por baixo dela e, sobre todo, claro, por baixo da obra de Rosalía de Castro. Entón, nesa liña, que penso que contén moitas insinuacións, pois eu quero apontar únicamente o seguinte, son así unhas evidencias moi breves. 3 escritoras do XIX nadas na Galiza, que son Concepción Arenal, Rosalía de Castro e Emilia Pardo Bazán. Para nada, líbreme Deus de incluílas, de metelas no mesmo cóctel ou na mesma, ou consideralas esencialistamente por seren mulleres e por seren nativas da Galiza, pois representantes de un prototipo repetível, en absoluto, para nada. Agora, o que quero significar é que na literatura galega Rosalía Castro por antonomasia e na bibliografía española seguen a ser personaxes
as dúas primeiras, Concepción Arenal e Emilia Pardo Bazán, personaxes de tratamento imprescindível até os nosos días. Ben, isto, entón, aquí estou a falar de unha común nacenza na Galiza, e de certos trazos, tal vez, de personalidade, non de ideoloxía, que pode ser absolutamente antitética, en fin, que daría para un estudo moi intenso e moi longo. Na literatura española contemporánea, daquela, abundan as escritoras. E hoxe, eses nomes só teñen agás o caso de Gertrudis Gómez de Avellaneda, que ademais está moi vinculada á súa cubanía, e, por tanto, a ser unha escritora, lóxicamente, claro, apropiada pola illa do Caribe, pero fora diso, eu pregúntome unha Carolina Coronado ou unha María del Pilar Sinués, que eran das máis, como foron das máis populares da época, hoxe teñen ou terían un interese exclusivamente erudito, nada máis, non outro, ou histórico. Entón, digo isto porque concordo co que afirma a profesora María López Sández cando traza unha ponte de ligazón co mundo anglosaxón. E iso non só polas fontes rosalianas ou polas leituras que pudera ela coñecer, senón porque hai, e a profesora Kathleen Mark ten esa liña de investigación clarísima, hoxe en marcha, hai unha ligazón evidente, ao ponto de que o que a profesora Kathleen Mark ten investigado sobre as blue shocking, as medias azuis, é dicir, ese distintivo de vestimenta que, por contra, que eran medias, era unha prenda de vestir máis modesta que a das cortesás ou a da aristocracia ou burguesía. Pois aí habería mesmo unha posibilidade de explicación do famoso azul das botas do cabaleiro, del Caballero das Botas Azules. Eu alegro-me moito tamén de que, agora nomeando esta novela, de que esta novela ocupe hoxe, dentro do coñecemento integral da obra de Rosalía de Castro, a importancia que merece. Eu afirmo taxativamente que non hai outra que seja igual, está publicada en 1867. Daría, desde logo, para moito. E tamén teño que recordar que houbo unhas cantas comunicacións e mencións no Congreso Rosaliano de 1985, mas xa na tese de doutoramento da primeira sobre Rosalía de Castro na Universidade Galega de Francisco Rodríguez ocupa realmente un capítulo inteiro, unha auténtica monografía. E inclusive noutras aportacións como as da nosa terra, monográficos da nosa terra en 1984, na reedición de 1990, ou inclusive neste volume xa case que de bibliófilos, como que eu trouxen aquí, Rosalía de Castro, unha obra non asumida, que tivo unha grandísima divulgación no seu, en 1985 tamén, pero está editada pola Agrupación Cultural Alexandre Bóveda. Despois, tamén, sobre o matrimonio que foi mencionado xa moi rapidamente, eu relín hai pouco, por mor así oportunamente ou oportunistamente, por mor de se celebrar o bicentenario desta novela, relín hai pouco Orgullo e Prexuízo, ou Orgullo e Preconceito. E é curioso porque, sendo unha novela con aspectos do punto de vista do perfil feminino tan avanzados, mas non dá escapado da rede ou da cerca matrimonial. En toda a obra de Rosalía de Castro non hai unha soa mención, pero non hai nen unha soa positiva ou benéfica do matrimonio tradicional. É que non hai, nen con lupa. Se me permite, se me quedo por ler a cita, que seguro que xa é coñecida, pero que non, do matrimonio, ademais posta, porque primeiro esta, en El Caballero, a bella muller, cando Mariquita lle vai consultar, que despois de moita retórica conclúe que se el matrimonio es cruz, vale máis andar sin cruz que con ella. E logo é a voz da autora implícita a que di, las unas cargan sobre sus hombros la pesada cruz del matrimonio. Exactamente. E outra citación tamén del Caballero, onde se afirma claramente tamén que a muller casa unha soa vez
E se casa dúas por ser viúva xa non é moi ben vista. E o home casa, matrimonio, mas depois casa coa toga, casa coa cátedra, casa con quen, co que lle convén. É dicir, non hai unha... E tendo en conta que o matrimonio era concebido como destino fatal fora das freiras ou monxas ou fora das... Ben, entón, totalmente aí a nova muller, eu penso que está totalmente aí perfilado iso. Así que, en fin, que hai aínda unha canteira de temas e motivos do máis atractivo e do máis atraente para seguir pescudando, non? Ben, tedes dende o público a palabra, cando que irades facer uso dela. Ben, eu non quería deixar de relacionar isto con algo que saiu pola mañá e que, como decía Pilar, nos queda un pouco unha materia pendente, non? Que sería facermos realmente unha cronoloxía detallada destas escritoras, estas novas mulleres, e vermos documentando na medida do posible as que Rosalía coñeceu por referencias que hai nos textos, nas adicatorias, citas e demais, e un pouco tamén esa tarefa pendente que citábamos pola mañá de reconstruirmos a biblioteca, non a biblioteca de Seus, sino a biblioteca de lecturas, bueno, que algunha pista adiantou Victoria de cales son os contactos padroneses neste caso, ou creo que tamén no Liceo de la Juventud habería cabos que atar por aí, para termos realmente clara esa diacronía, non? Dicir, en que sentido se establecen as relacións dun modelo que obviamente Rosalía non pode importar directamente porque está nun contexto completamente diferente, e quería tamén relacionar isto con algo que dixo o de Fernando pola mañá que me pareceu moi suxerente, porque hai algún libro publicado de fotografías de mulleres lendo, e como, bueno, porque eu lle preguntei por un cadro de Ramos que puidemos ver, que para min era quase descoñecido, e como el o insería nesa xenealoxía dun imaginario de mulleres lendo, non? É dicir, ese imaginario non se crea obviamente da nada, créase porque responde a unha realidade e a máis é un tipo de retrato de muller profesional, bueno, a leiteira coa cántara de leite e a muller intelectual ou escritora co libro na man. Por tanto, creo que aquí tocaste esas dúas un tema que a mí me interesa moito, que é esa dimensión profesional que se nos sigue a escapar, porque tamén quase inevitablemente tendemos a aplicar categorías contemporáneas que non valen, non? Exactamente. Contemporáneos, por tanto, aí caeríamos en anacronismo, pero despois tamén collidas ou ben da rutina ou ben de realidades que non se corresponden coa nacional galega. E explícome. A rutina de dicer, non, que escritoras hai moi poucas, pero que é totalmente o contrario. Con respecto ás debidas proporcións. Entre 1860 e 1870 inventariou Celia María Armas García, con un libro publicado, non menos de 20 escritoras, 20 asignaturas femininas. Entón, pois, dicemos, que poucas, non, é que non son poucas, é que son moitísimas. A vida conta, ou téndomos en conta, todo o que se precisa para que haxa unha asignatura feminina en prensa e non digamos en libro. O analfabetismo é brutal. O plus do analfabetismo feminino é moito máis alto, de maneira que necesitamos, antes de que se fabrique unha asignatura feminina, necesitamos, obviamente, unha nena, rapaza, que saiba ler e escrever, é dicir, que lle aprendan, porque así, por infusión divina, non coido que se poda adquirir a destreza. Primeiro, iso. Segundo, que o cultive. Terceiro, que teña libros que ler, ou senón que llos proporcionen, ou senón que lle permitan ir, como con toda probabilidade a nai de Rosalía de Castro se esforzou en que esa nena rapaza estivese debidamente formada, porque aí eu afirmo claramente que hai unha preceptoría materna positiva. Ben, entón, que se siga, porque para escrever o primeiro que hai que facer é saber que é escrita. A escrita literaria é un palimpsesto,
obviamente, de maneira que se escreve sobre o escrito e escrévese sobre o lido, fundamentalmente. Segundo, que a Mara de turno, que citou María López Sández, é dicer, a escritora novela, a escritora incipiente, rompa os limites da censura social daquela e da súa autocensura. E, por tanto, se anime de o paso de rachar a clandestinidade, de pasar de ser escritora clandestina ou escritora para sí, escritora íntima, a escritora no sentido pleno do termo que é publicada. Cuarto, que haxa alguén que se enteire, porque se ninguén nomea o publicado, é como se non existise. É dizer, todos estes pasos, un detrás de outro. Por certo, entre esas asinaturas femininas, hainas quen, inclusive, fan poesía, que diríamos, de tintes épicos, ou hai quen fala de técnicas agrícolas, quer dizer que tampouco non é tan limitado, só que hoxe son nomes, pois claro, nomes de inventario histórico, non nomes de renome, pero aí están. Ben, por tanto, iso aquí nesa década. Na década dos 80, en España, Asturias, Oviedo, Clarín, La Regenta. Cando doña Anuncia topou na mesilla de noche de Ana Ozores, a protagonista, con un cuaderno de versos, un tintero e unha pluma, manifestou igual asombro que se hubiera visto un revólver, unha baraza ou unha botella de aguardiente. Aquello era unha cosa hombruna, un vicio de hombres vulgares, plebeyos. Si hubiera fumado, non hubiese sido maior la estupefacción de aquellas solteronas. Unha Ozores literata. 1884, Oviedo, cidade, e Clarín retrata a maravilla, neste caso a mentalidade das tutoras, en fin, das responsables de Ana Ozores, e xa coñecemos despois todo o resto. Ben, entón, é moi importante, pois, esa, claro, e despois, a respeito, claro, na literatura española, Rosalía de Castro ocupa, o mellor dito, é unha terra de ninguén, non existe. É certo, é moi certo, que se non existise porque houvese reservas a respeito da súa galeguidade total e absoluta, entón poderíamoslo entender, pero tampouco non é por este motivo. Estoume agora explicando mal. Isto é, toda Rosalía de Castro para nós, as súas descendentes, os seus compatriotas, temos que entendela, temos que lela de principio a fin. Ela levou a lingua galega ao máximo posível das súas posibilidades. Abriu o abano temático como ninguén efectivamente fixo. E despois a escrita, naturalmente, en español, polas súas propias características ideolóxicas, no seu tempo estaba condenada a ocupar efectivamente esa especie de terra de ninguén. Porque o realismo dela non é para nada o realismo do boom, entre aspas, sin aspas, da novela realista española, que triunfa 2 décadas máis tarde, na dos 80, por tanto, a dos Galdós, os Valera, os Alarcón, os Pardo Bazán, por suposto, Pereda, etc. Cada quen co seu perfil ideolóxico, pero claro, non é o caso no caso dela. Ou xa non digamos de un libro como Las orillas del Sar, que é unha maravilla auténtica, que non ten en español, colléndomos a lingua nada máis, non ten parangón con nada publicado. Eso souberon máis tarde os grandes nomes da inteligencia española, os Unamuno, os Azorín, os Enrique Díaz Canedo, os Juan Ramón Jiménez, que a adoraba. Claro, entón apropiaron a Madia Leva, claro, que ian coller de comparanza? Don Ramón de Campoamor, alabado sea Dios. Claro, hoxe tamén ten un interés histórico, pero cai das maus, non? E entón de aí tamén o de Bécquer, etc. Pero Bécquer xa era situado, non? Entón, claro que aproveitan, pero en Las orillas del Sar é inintelixible despoxando a súa autora da súa condición de galega e de un patriotismo galego que de unha forma absolutamente estremecente
para min polo menos, mantén até o fin dos seus días, que xa hai que ter valor, hai que ter coraxe e hai que ter fe profundísima na súa nación para mantelo, con todo o que lle caíra e con todo o que chovera, claro, de dentro e de fora, pero de dentro da propia nación, e que esta mañá efectivamente saiu a pasear. E ela efectivamente manteno, porque non hai parangón de versos no seu tempo como estes que rapidamente vou recordar, porque o poema non podemos ler enteiro, porque é longuísimo, pero estálle, como demostrou moi ben históricamente Francisco Rodríguez, estálle metendo o dedo no ollo, pois nada menos que ao cardenal Pallá, verdade? Nada menos. Con indicadores moi elocuentes de que se está criticando directamente o lucro e a plusvalía que quere obter o episcopado compostelano a base de unha brutal tala de árbores aquí en Santiago, en fin, en San Lourenço. Ben, ao final deste poema, ela, nesa imaxe cristolóxica que tanto que utilizou noutras ocasións tamén, di, colócase como terceira persoa e di: por que gime así importuna esa mujer? Yo inclino la frente al suelo y contristada exclamo con el mártir del Golgota: perdónale, Señor, porque no saben lo que dicen. Mas, oh Señor, a consentir no vuelvas, que de la helada indiferencia el soplo apague la protesta en nuestros labios, que es el silencio hermano de la muerte. Y yo no quiero que mi patria muera, sino que como Lázaro, Dios bueno, resucite a la vida que ha perdido y con voz alta que a la gloria llegue, le diga al mundo que Galicia existe, tan llena de valor cual tú la has hecho, tan grande y tan feliz cuanto es hermosa. Bueno, falar entón nestas condicións de unha Rosalía, e aquí habería un motivo de polémica tamén, eu sei que o termo é moi afortunado, pero claro, falar nestas condicións dunha Rosalía de misionaria, no sentido real, no sentido en curto, diríamos, bueno, a pobre de que teria que demitir? Que cursus honorum tiña? É dicir, de que eu pensei que a expresión ten outro sentido, é dicir, que significa decir unha defección, ten ese sentido, unha distancia da apoloxía de Galicia que a caracterizara. Eu nego iso completamente. Unha outra cousa é que ela, na derradeira etapa da súa vida, dito así de duro e de claro, non ten quen mire por ela. Ela non é unha persoa, aparece todo chiquilicuatre, perdóeseme agora o castellanismo coloquial, pode aparecer en prensa. Ela, a partir dunha etapa, non existe. Por algo será. Ela escreve nesa famosa carta tan mal interpretada, onde di ela radicalmente, dille a Murguía, 26 de xullo de 1881, ni por 3, ni por 6, ni por 9.000 reales volveré a escribir nada en nuestro lineal. Ela, primeiro, é o formato dunha carta, pero pensemos en calquera de nós. En calquera de nós. Home, muller ou epiceno. En calquera de nós. Antes, se efectivamente se nos zafraña. Pero imaginemos calquera escena. Alguén, por exemplo, que se declare legítimamente feminista e que sexa atacadísima polo contrario. Pois entón é totalmente lógico que responda: sí, aí vos quededes, aí vos matedes. Quer dizer, toda a miña vida, ela ven expresar nesa carta, toda a miña vida matándome por dignificar e por elevar o nome da miña patria. E agora resulta que son reo ou rea de culpa de procurarlle mal nome. Aí vos quededes. E di algo moi importante, nin por 3, nin por 6, nin por 9.000 reais, que por certo en cantidades moi grandes, daquela non eran ningunha. Ela afirma, mantén aí a súa dignidade. Non sendo di que o editor aceite as condicións que eu lle impoño. Cais eran esas condicións? Non o sabemos. Na carta que mencionou a profesora Vitoria Álvarez Ruiz de Ojeda esta mañá, tamén se intúe ou tamén se pode intuir ou insinuar
algo semellante. Quero dizer, por tanto, que o que hai, sí, desde logo, hai non un sentimento de vencida, pero sí de derrota, como non, e de canseira, e de algo tan evidente como confesar que hai un libro, unha obra escrita nos primeirísimos anos 70 e que tarda case 10 anos en ser editada. Bueno, máis claro, porque estamos baixo a escrita, baixo unha lousa censorial. Entón, ela di todo o que pode. E logo tamén me interesaría, e xa moi rapidamente, tamén se dá pé a algunha pregunta, algunha cuestión. É moi común falar está moi escrito, moi dito, da mitificación de Murguía. Por exemplo, me apareceu xa hoxe efectivamente pola mañá, e tamén Xosé Ramón Barreiro na súa recente obra, a biografía de Murguía, tamén insiste moito neste aspecto. Ben, eu estou aí totalmente de acordo, e xa foi dito pola mañá tamén, con que Murguía non é inocente, Murguía ten que, aparentando protexela, ela protexese a si mesmo. Eu eso vexo claro. E entón, por iso eu comentaba pola mañá que por nunhas veces informa moito, e noutras case que nos irrita a súa leitura, porque di, por favor, pedimos hoxe, por que non se pronuncia vostede con máis clareza, non? Entón non o fai, obviamente, e a destrucción das cartas e demais. Non exactamente da obra, pero, en fin, todo iso é así. Ora ben, eu, francamente, o pobre Murguía, e digo pobre porque unha boa parte da súa vida foi cesante, como os funcionarios, tantos funcionarios daquela. Entón, non foi cambia chaquetas, non foi tránsfuga, non se adaptou a ningunha, non se fixo monárquico, en definitiva, non abenzoou a restauración, non empezou a ir a misas todos os domingos e a novenas. E digo isto porque o profesor Axeitos, Xosé Luís Axeitos, ten demostrado ou ten pescudado, non sei exactamente agora se está exactamente publicado, pero como non hai o cumprimento do preceito, ou popularmente preceuto, en tantos lugares, non está ese censo da parella Rosalía Murguía ou de cada un pola súa conta, nunca está documentado. Que iso era unha maneira de censar a poboación, claro, de censar, de controlar, porque, claro, era un preceito de cumprimento anual, non? Polo menos confesar e comungar polo menos unha vez ao ano, non? Ben, o Murguía segue sendo, claro, fiel a todo isto. Lamenta como moitos dos novos, que cousa tan actual tamén, non? Ignoran a historia dos vellos. El escreve isto con 50 e poucos anos. Lamenta como aquel exército, entre aspas, tan combativo dos anos 50, como xa se esfarelou despois, como xa se desfixo, etc. Ben, ao que vou. O Murguía post-falecemento Rosalía de Castro, xunto con esta ocultación do que redundaría en detrimento seu del mesmo, sí que ten un afán absolutamente permanente e tenaz por colocala ela no lugar merecido. Iso até o fin dos seus días. Pero claro, de aí a falar de mito ou de mitificación, pois realmente eu aí diría que sería un mito liliputiense, porque quero dicir que a non ser que entendamos por mito, pois non sei, xa que mito sexa ou teña un abano semántico enorme, tipo acordeón, e entón que o abramos completamente. Eu falo claramente de elevación, de defensa, de insistencia en como había que ler a súa obra, de como cando coloca esa entrada na edición das obras completas, xa no século XX, en El caballero de las botas azules, Murguía, non aparece asinado, pero da súa mao, coloca claramente, esta novela foi escrita hace 40 años e realmente parece escrita hoy.
dio a propósito de... Porque, claro, era en 1911, se non recordo mal, 1909, 1911, por aí, por cando foi escrita, publicada a de Galdós, non? Entón, esta novela parece escrita nos nosos días, ele insiste moito en como se proceda a ler a súa obra, pero, en fin, outra posibilidade. Non vexo porque, ademais, nese período, e acabo xa aí, perdón, por tantísima verbosidade, nese período histórico, Galiza, mesmamente, se algo padece, é unha españolización enorme, tremenda, derivada do prólogo do 98, do 98 en sí, do pós-98, de unha restauración en declive, pero non por iso menos actuante, de unha aculturación á española con música e, sobre todo, con touros que se queren xa desde o século XIX, aquí en Santiago de Compostela, por exemplo, meter con calzador, o Concello aquí ao lado non, onde estamos, non? O Concello de Santiago era accionista dos que querían, da comisión promotora da construción da Praza de Touros por 32.500 pesetas, nada menos, de 1875. Bueno, en fin, quero dizer que a partir xa do derradeiro cuartel do século XIX e en todos os primeiros tempos do século XX, pois vamos ver quen ven conferenciar como Gloria Española en 1903, traído da Mao por dona Emilia Pardo Bazán ao Círculo de Artesáns de Coruña, don Miguel de Unamuno. Quen inaugura os Xogos Florais, que xa daquela debían de ser bastante prosmada, digo, por claro, xa pasaran, non eran os de 1861, claro, en 1912, non recordo agora se en Pontevedra ou en Vigo, nunha das dúas cidades, en 1912, Pontevedra, é verdade, que en conferencia tamén, onde fala de Rosalía, claro, faltaría máis, don Miguel de Unamuno. Bueno, despois xa temos aí, pois temos Valle Inclán, temos Julio Camba, temos Venceslao, temos todos os escritores galegos a la española, galegos de nacemento, pero así que o pobre Murguía, eu penso que nin así, nin abrindo, en fin, dito agora así de forma rápida. Bueno, perdón, por tantísima. Ben, se non hai ninguna intervención pendente, correspóndeme a min facer un pouco o relatorio da xornada. Como esta sesión foi realmente tan intensa e ao mesmo tempo creo que quedaron enriba da mesa temas que van sair de novo, cando menos coido na vindeira xornada do mes de abril, a que por suposto estades todas convidadas, pois vou ser brevísima. Fixemos unha viaxe, creo, hoxe ao longo do día, sumamente amena, dende a biografía rosaliana, polo tanto, en principio, desde a privacidade que quase vir o mundo, aí, a pé de nós, como lembraba Victoria, pois ata a súa dimensión máis pública, que esta dimensión autorial, que eu creo que fica aínda por esclarecer, non? Que vamos todas con moitas tarefas pendentes. Na primeira parte, polo tanto, da mañá, Victoria Álvarez Ruiz de Ojeda partiu da diagnose do que son as carencias aínda dos estudos rosalianos. Seguimos sin ter monografías completas, digamos, dos distintos aspectos da lingua rosaliana e quedan moitas lagoas biográficas. A profesora Álvarez Ruiz de Ojeda vía a botella medio baleira e dicía hai moi pouco feito, fica moito por facer, eu prefiro vela medio chea e congratularme de cantas cousas máis sabemos dende hai 25 anos, simplemente, que cando empecé un pouco a debruzarme en serio en Rosalía, o panorama mudou de xeito completamente radical. Faltan tarefas pendentes, documentar máis polo miúdo a súa formación, facermos o catálogo das súas lecturas e o mapa das súas relacións literarias. O diálogo que mantivo coa profesora María Cebreiro Rábade, pois a profesora Rábade puxo a vista un pouco a vocación empírica das investigacións rosalianas de Victoria Álvarez Ruiz de Ojeda,
O tempo suliñou o interese da profesora Álvarez por beber nas fontes da tradición do rosalianismo. Ás veces, efectivamente, o rosalianismo peca dun achegamento superficial, esquecendo esa tradición que ven xa moi de lonxe, efectivamente, e puxo en riba da mesa unha tarefa pendente aínda que a de abordarmos unha edición rigorosa de toda a súa obra do punto de vista filolóxico e proclamou a necesidade ou pediu a rehabilitación do xénero histórico da biografía, algo que parece que efectivamente se está a producir se facemos caso da diagnose do profesor Barreiro. Ben, a segunda parte da mañá foi unha mesa, as imaxes de Rosalía, as imaxes en Rosalía, a verdade é que foi unha abordaxe moi iconográfica. Comezamos cunha visita á Casa Museo como administradora do legado rosaliano, da posteridade rosaliana, e a profesora Elena Miguérez fíxonos un pouco o relato histórico, a historia da casa, como unha historia de omisións e unha historia de perdas. Arantxa Serantes levounos a unha perspectiva metodolóxica completamente diferente e propúxonos pensarmos a Rosalía como pensadora, algo que non se fai con frecuencia, e deunos moitas claves, teño que recoñecelo, para valorar a riqueza filosófica do mundo poético rosaliano e o universo simbólico que funciona como xermolo da razón poética rosaliana. E, por último, o profesor Fernando Pereira nos convidou a unha viaxe pola iconografía rosaliana, unha iconografía bastante tópica, bastante fixa, bastante estable, e, bueno, especulamos un pouco con como se formou, como se convertiu Rosalía en primeira marca galega e mesmo como esa marca está hoxe xa ascendida á categoría de mito. E, bueno, especulamos tamén un pouco con as maneiras en que se manipulou esa imaxe ata hoxe, ata a nosa Rosalía, non? O profesor Pereira acababa constatando que, efectivamente, a desmitificación tamén é unha forma de apropiación e de manipulación. E a sesión da tarde, obviamente, non vos la teño que resubir porque estivemos todas aquí disfrutando dela. E agora creo que cambiamos de tercio e creo que vamos facer o que un congreso rosaliano tiña que facer en algún momento, que era dar espazo á poesía, as voces da poesía, as voces das poetas galegas de hoxe. Entón, desaloxamos 5 minutiños a sala para que os técnicos a poidan preparar e cada unha de nos vai onde teña que ir. 5 minutos, por favor. E moitas grazas, e grazas a ti tamén. Que interesantes cousas, pero eu creo que a ver se podes vir a próxima sesión. Sí, as próximas. Eu conto, teño anotado. Que lo apuntado? Sí. Pois o dito, moitas, sí. Aquí. Moi ben, ten. Aquí, non? Sí.